en Moraña. E que significa que son templos onde se pode conseguir o xubileo? Pois se alguén non pode ir a Roma, visitando en peregrinación estes lugares, vai a conseguir o xubileo. E precisamente esta fin de semana foi cando comezou ese ano xubileo e nós fomos ata a Pastoriza para saber como están vivindo estes momentos os fregueses. Ollo porque hai moita emoción, Día histórico para a Pastoriza porque o seu santuario convértese por primeira vez en templo do ano xubilar e toda esta xente ven aquí para celebralo. Este é un gran honor que nos designaran año xubilar este ano a nosa parroquia. A primeiros de ano non lo dixeron e vamos, a emoción é moi grande porque isto é un honor. E como foi a preparación da apertura? Pois, bueno, sabes que adornamos un pouco, preparamos dentro, temos as banderillas. Vaya momento acabamos de vivir, coa apertura da Porta Santa. Sí. Emocionouse? Sí. Porque me gusta moito esta iglesia e esta santiña. E como é este ano para a Pastoriza que sea isto o templo xubilar? Eu creo que é un ano bo. Emocionaronse aí coa apertura da Porta? Sí. O sea que hai centos de persoas. Sí, é un poquinho a que recolle este centro, este santuario, a xente do Arciprestazgo da Coruña. Se non podes ir a Roma, podes ir a Pastoriza, por exemplo, non? Por que é tan importante confesarse hoxe? Bueno, pois é unha desas condicións para ganar o xubileo, de estar un poquinho en paz interior primeiro, coas cousas de que nos poden xurdir mal, e tamén porque aí nos pode salir a enerxía para volcarnos tamén cos demais. Tiñamos moito medo que nos chovera, que non poidera salir a nosa, como decimos nós, a nosa cefa, a nosa virxen. E cando a vimos aí, acompañada do bo tempo, mira, xa me estou poñendo ahora mismo. Pero sí, moi emotivo. Ese momento da apertura da Porta Santa... Pois bueno, ver que a noso santuario, a nosa parroquia abre a porta para calqueira que queira vir é moi importante para nós. Cando che dixeron que iba a ser ti que ibas dar a chave, que pensaches? Pois xa che está nerviosa? Sí, un pouco. Pero saiu todo ben? Sí. Contátelo na escola que ibas facer iso? Sí. E che dixeron as compis e os compis? Que morro. Que morro. Oración agora dentro da igrexa por este ano xubilar aquí na Nosa Señora da Pastoriza. Outros templos de Galicia que tamén cumpren esa función son os Milagres da Mil e Nosa Señora da Barca en Muxía. Así como o ano santo de Santiago é algo que se vive únicamente en Santiago, o ano xubilar de Roma é algo que ten eco na Igrexa Universal. Entón o Papa di, home, é complicado que todo o mundo poda vir a Roma. Entón que cada diocese estableza tamén algúns templos xubilares nos cales se poda vivir, inda que sean a distancia, o mesmo que poderían vivir en Roma. O sea, que o que veña aquí este ano é como se fose a Roma. Exacto. Sempre e cando pois intente facer aquí o que debería facer en Roma. Neste caso, visitar o templo, rezar polas intencións do Papa, confesarse e participar na Eucaristía coa comunión.